Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia, este programa do Patronato da Cultura Galega que auspicia e premia a Xunta de Galicia. Bueno, o tempo en Montevideo ten un tempo moi frío, un tempo moi frío actualmente e tamén moi seco, 7 grados de temperatura actualmente. En Santiago de Compostela está mellor, teñen 28 grados, está soleado, bueno, un día de verán. Propósito do verán, hoxe, agora mismo ás 9:03, comeza oficialmente o inverno no hemisferio sur. É dicir que hoxe, a partir de hoxe, teremos o día de menos sol en todo o ano, Pero, contrariamente, no hemisferio norte empeza tamén o verán. Un verán que deixou atrás Francis porque veu xa para botarnos unha man. Bos días, Francis. Bos días. Como pasaches? Pasei moi ben, con moito calor os últimos días. Moitísimo calor en España. Bueno, pois ese calor que transmitimos aos nosos ouvintes hoxe con esta muiñeira. Veño do luar de Tella de ver unha telleana que me roubo o corazón e se me meteu na alma. Que me roubo o corazón e se me meteu na alma. Ai la la, ai la la, ai la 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 la, ai la la, ai la la, ai la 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 la. Viva Longueirón e Tallo, Tellañón se máis o esto. Eu tamén digo que viva San Pedro de Corcoesto. Eu tamén digo que viva San Pedro de Corcoesto. Ai la la, ai la la, ai la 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 la, ai la la, ai la la, ai la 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 la. Por moito que digas, miña cuñadiña nova. Por moito que digas, túa nai e miña sogra. Por moito que digas, túa nai e miña sogra. Ai la la, ai la la, ai la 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 la, ai la la, ai la la, ai la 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 la. O pandeiro ten a culpa, o pandeiro ten a toda. O pandeiro ten a culpa que lle dan e que non soa. O pandeiro ten a culpa que lle dan e que non soa. Ai la la, ai la la, ai la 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 la, ai la la, ai la la, ai la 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 la, ai la. Francisco Vázquez Chantada escribe esta semana unha carta aberta enviada ao director do diario Nós que, debido ao seu interese e contido histórico, queremos compartir con todos vostedes. Di así: hai silencios que sosteñen e abrazan, silencios cómplices en bocas pechadas, ali onde morren as verdades, silencios que conceden e debilitan, pero hai silencios que arrebatan a alma, que cortan o aire que respiras e que firen como balas. Ese é o silencio imposto, que castiga ás veces e esmaga as liberdades. No ano 1961 funda as Irmandades da Fala, xunto con seu irmán Antón e outros insignes galeguistas como Luís Tobío. Estamos a falar, claro, amigos, de Ramón Vilar Ponte, quen, pasado xa o ecuador da súa vida, é proposto como membro da Real Academia Galega, acepta. Mas de seguida recibe presións e ameazas para que desista de presentar o seu discurso de entrada na Academia en galego. Non se deixa corrixir. Eleva valente o 16 de xunio de 1951
Un discurso de ingreso no que reivindica a memoria do nacionalismo no idioma do país. A Academia silencia as súas verbas que nunca fará públicas, como se adoptaba a facer en tempos da ditadura, pero ademais dende un espacio privado, fora do rexo salón de plenos e alonxado das autoridades políticas e, sobre todo, militares. Tempos despois, no silencio dunha tarde luminosa e apacible, sale don Ramón do casino coruñés cara ao paseo do Orzán. Pero detrás del, outros pasos danlle alcance. Son voces que lapidan o seu nome como pedras. Berros que inxurian e maldicen. Son golpes que escachan no seu corpo como un tambor en sangre. Puños que estalan na nariz, nos ollos, na boca, que lle rebentan a boca e baten os seus oídos como se fosen un mazo. Despois arrastran o seu corpo inerte e tiran ao areal como un guiñapo. E os paseantes que contemplan esa desagradable paliza a un anciano baixan a vista e apuran o paso. Os ecos das ondas do mar do Orzán non poden bisbear o seu nome, nin acollelo entre os seus brazos. E despois, o silencio. Tarda máis de 3 meses en repoñerse do castigo e un día de setembro falece don Ramón Vilar Ponte. Os seus leales familiares non se arrementan, discuten das posibles represalias e publican en galego a necroloxía. Impónse irmáns outra vez o son do silencio, ata que o 20 anos despois, máis tarde, os seus fillos Teresa e Ramón devolven de novo a voz ao seu pai, publicando do seu bolsillo aquel discurso amordazado: que Galicia bendiga a Ramón Vilar Ponte, un galego a quen nin a morte puido silenciar. Arado, barco encallado, nun tempo que xe historia, un corazón de madeira quedou callado na sombra. Xa non as fende la terra como a un mar que due sen ondas, no teu ronsel de esperanza non nacen prantas vizosas. Arado, barco encallado, nun tempo que xe historia, un corazón de madeira quedou callado na sombra. Cantos menceres o sol naceu sobre a túa popa, cantas veces foi a noite testigo da túa labora. Arado, barco encallado, nun tempo que xe historia, un corazón de madeira quedou callado na sombra. De saudades da suor que xa nunca por ti escoa, aquel que che daba vida, quente e recendedora, que sentouses de cantaren sobre o teu timón calpomba. Descansa en paz, bello amigo, que de ti queda memoria.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, estamos no mes de San Xoán, cerquiña da noite do 23 e 24 de xuño, data máxica onde os 4 elementos, o lume, a auga e as servas únense para dar a benvida ao verán, escorrentar as meigas e atraer a boa sorte nas familias. Lume, fume, olor a sardiñas, pócimas a base de ervas e queimadas. E o pistolazo de saída do verán, pero o San Xoán non é unha festa, é un ritual. Unha vez máis estamos en contacto con ese querido amigo xa. Bueno, non sei se tenemos que poñelo en nómina. Está con nós Felipe Senén, arqueólogo, membro da Real Academia de Belas Artes, autor de libros como San Xoán, Coñecemento do Medio Cultural Galega, pero tamén os Mallos, o Nadal, as festas populares de Galicia, ou a auga e as fontes en Galicia. Felipe, moi bons días e gracias por atendernos unha vez máis. Canto molestamos, No, obrigado, que palabra gracias xa está un pouco gastada, é o que sinteu. Obrigado a vos por chamarme, ademais en día tan especial que é o día do solsticio do verao, non? Ao fin e ao cabo, o San Xoán é a cristianización da mitade do ano, non? Queda o mundo oscuro, casi de chuvias e invernal detrás, entramos no tempo da luz, no tempo clareado. E iso, dende o neolítico, dende fai máis de 5.000 anos, o ser humano vai celebrando a concentración, a catarsis na casa da tribu, da colectividade, ao redor moi bendito dos 4 elementos: a terra, que nos soporta, que dá plantas, o lume, que é luz, que é quentura, a auga, que apaga o lume, que sirve para lavarse, para regar e para purificar, igual que o lume. Ese airiño, que nos falta o airiño, que é o vento. Claro. Senén, canto hai de santo e canto hai de ciencia nos solsticios? Bueno, efectivamente, os antigos representaban a Deus nunha cosmoloxía casi como unha corda que ten o cabo do principio e o cabo do fin. Se ti unes o cabo do principio co do fin e empezas a xugar con esa unión da corda, pois haiche unha cosmogonía. E aí hai un misterio, hai algo moi profundo, representado por unha árbore. A atracción da terra funde as raíces na oscuridade, no misterio nutricio que é o humus, pero a atracción da luz, a atracción do sol, ergue as flores que serán froitos e quedarán semente. Eso é un milagro como do cosmos inabarcable, interminable, eterno, moi difícil de definir. Entón o ser humano, para entendelo, crea cosmogonías, crea mitos, crea ritos, crea un realismo máxico que é o que caracteriza Galicia e todo ese panceltismo. Irlanda, Gales, Bretaña, Escocia, ese mundo de extremo occidente atlántico que tamén crea peregrinacións que veñen do Oriente, Occidente, que crean navegacións. Tanta riqueza cultural hai detrás. Aí hai un material nutricio para o mundo da literatura, da pintura, da escultura, como non ten ningún outro país. E tamén é certo que as súas contaminacións.
ao faltarnos as campas, os escenarios de expresión, as campas abertas, onde un fai as fogueiras, onde un canta, a turuxa, brinca, brinda pola terra, co viño, fai as grellas de sardiñas, cos tementos, os cachelos, como moi ben saben facer en Bergantiños, pois a faltar esas campas, o ser humano, sin racionalizalo moito, invade, contamina os lugares sacros de area feita en milleiros de anos, como son os areais, como son as praias, que si eran inmaculadas para os aquelarres de moi pequenos grupos, ou si eran po baño das 9 ondas. Entonces, aí ven esa contaminación que para min resultame peor incluso que a do Prestige. Estás imitando, ahora parece que é unha tradición. Non. Esta é unha cuestión que ven dos anos 80 para noso tempo e que vai increscendo. E que cando ves unha europea que mime e cuida as súas playas, que incluso as alfombra de determinadas cores e tal, protexendo os areais, pois aquí ao revés, contamínanse, destruyense, e ao día seguinte a ilustración municipal pois verte caolín que che rompe os pés e outras historias, non? Claro que sí. Falas dos cultos aos 4 elementos, verdad? As fontes... As fontes polo regular en Galicia levan nome de vírgenes, de santas, non? Pero ese nome... Eso... Sí. E as fontes é a auga que dá de beber, que limpa, que purifica, está simbolizada no bautismo. En esta noite do solsticio, na noite cristianizada polo San Xoán, ali reúnense as mouras. As mouras ven do verbo moneo, é a memoria, son os antepasados, os que lembran a palabra lembrar, os que gardan os recordos antiguos, non? E aí tamén unha gran fonte de creación. Aparecen nestas fontes de auga, aparecen cruces na noite de San Xoán pola mañanciña, auga que xa na noite anterior habería que recoller nunha almofia e nela verter as plantas antiguas medicinales, o biouteiro ou xeane, igual que os estralotes, a propia menta, a ruda e tantas outras, non? Son un rito que ven a dicir lavarte, anovarte, renovación, o mesmo que do lume novo que te acendes na fogueira sobre a que brincas e danzas e aturuxas, recoller unha piteliña e levala despois de limpar a túa lareira, poñer o lume novo ali. Todo é un simbolismo de anovación que se perde nas culturas prerromanas, que nós chamamos indoeuropeas, célticas, e que logo no mundo romano ten as súas connotacións que lle aporta tamén o mundo cristián, vai aportar moitísimas cousas, e a contemporaneidade está constantemente aportando cousas boas, como é, por exemplo, as sardiñadas, o mundo da sardiña. A sardiña era o pan dos pobres, e, sin embargo, xa ves, hoxe está moi cotizada, é un souvenir moi inspirador a sardiña, igual que os pementos de Padrón, o polvo do Carballiño, a sardiña en Bergantiños e na Coruña, como moi ben soupo facer Lisboa da súa sardiña tan celebrada no San Antonio e no San Xoán, un icono da cidade, facer móviles, facer pins, facer souvenirs. E claro, a arte e as tradicións non nos traicionan, e a palabra originalidade ven de orixes. Ti eres as túas orixes, o que ti cultivas e o que ti regas, non? Felipe, cando ti e máis eu éramos nenos, nas ventanas das aldeas puñense fieitos e xestas nas portas e en ventanas. Estás de acordo de que se siga facendo ese rito? Sí, home, por favor, a cultura floral no mundo, non che digo, na Provenza, danos 1000 voltas, das flores fanse xabós, fanse perfumes, a venta de flores secas. Aquí non, nada máis quedan por tempo de difuntos, e iso que era tan noso, o mundo da botánica, das plantas medicinais, curativas, o que se facía, é algo por explotar, é saber adornar
e decorar. Ti ves que moitos pubs de Europa donde se conte, donde se cantan, aí mantense o pouso, a tradición, o pasado, as flores nas mesas decorados, incluso con veliñas e todo. No, aquí a cultura está, esta palabra é moi indicativa, moi tonexificada, moi degradada, moi aculturada, e incluso a festa popular maior, estes ramilletes de flores podían ser un elemento que se ofrece no mercado, igual que no San Jordi o libro e a flor, e crean un mercado de libros e un mercado de flores de diferentes formas de presentación, de lazos. O mundo das tradicións xenera unha riqueza económica e un valor turístico que descentraliza. Falase moito nos simposios de turismo de descentralizar. Todo está centralizado no verao, pero a Santa Madre Iglesia soubo rentabilizar ao longo do almanaque e das festas que celebra toda esa concentración parcelaria que queda únicamente para o tempo estival. Falaba do peligro da contaminación das praias, pero tamén do peligro da botellonización que tuvo uns momentos en que as festas tradicionais galegas se convertían pois nunha algarabía nada propicia a convivencia de vellos, de novos, de homes e mulleres, os daqui e os dalá, que caracterizaban moito as festas tradicionais galegas. E sempre algo que se millora alrededor de unha mesa. En este tempo está esa sardiña da que xa falamos. Estás de acordo en adaptar as vellas costumes aos novos tempos, verdad? Pero estás de acordo en que se celebren esas cachelas nas praias, por exemplo, en Riazor, cando o mismo Concello da Coruña reparte madeiras para que fagan esas cacherelas? Estás de acordo con eso cando as cacharelas ou as cachelas, como queiramos chamarlle, eran cousa máis ben humilde, non era esa semejante cousa que... Eu xa che digo, é unha falsa tradición, é unha aculturación, unha degradación que ven dos anos para aquí, é unha contaminación das praias. Ten que haber campas abertas donde facer un gran concerto que veña a Panorama, Comuñón e a París Noia con sitios, pero a ilustración municipal empeñase en facer aparcadoiros, dar concesións a resorts, poñer a fonte e un monumento, e ao final non tes onde celebrar a festa. Por iso hai unha invasión a esas praias que son as que quedan limpas, porque xa o mar se ocupa de mantelas para él. E eso creo, igual que o botellón, que son aberracións que sufre a tradición e que efectivamente hai que cultivar. Eso eran as fogueiras comunales, populares, as de toda a tribu, pero logo había a porta de cada casa a cachela pequeniña que facían os de antes, donde alrededor da que se reunía a familia, que hoxe reconvértense en grellas de esos. Eso pareceme moi ben. Home, a Santa Misa, a fin e ao cabo, é unha mesa onde se bendice o pan e o viño e acaba se dicindo que é produto da terra e do traballo. Bueno, eso é unha maravilla, eso é marxismo moito antes de Marx, non? O sea, eso é increíble. A mesa, a gastronomía, a vitivinicultura é un símbolo importante da vitalidade e do estado da cuestión cultural dun pobo. Felipe, un ointe acábanos de mandar un WhatsApp preguntando sobre as 9 olas da playa de Lanzada. Efectivamente, na praia da Lanzada, na noite do solsticio, que é a noite do 20 ao 21, nese momento do mencer, cando as primeiras raiolas furan polas antas dos monumentos funerarios e petan na cámara da morte, non das reliquias. Eso é un simbolismo antigo que se coñecía. Ao fin e ao cabo, os monumentos estaban orientados, e a palabra orientarse ven de mirar ao oriente. Pois nesa mesma noite a tradición aconsellaba ir ás praias, e especialmente quedou a tradición en de Santa María da Lanzada, tomar o baño na cifra
das 9 ondas. Son baños cargados de iodo, cargados de algas neste tempo, que iso é unha medicina natural, é talasoterapia, os famosos baños de algas que purifican, e dicían que a partir de aí aquelas mulleres que eran infecundas despois de tomar estos baños, pois as relacións seguintes e tal, podían enxendrar. E esa tradición queda na noite de San Xoán, e o último fin de semana, o último sábado do mes de agosto, que cando se celebra a romería ao redor deste santuario que cristianiza un bello lugar de cultos paganos asociado a un castro que está ali na Lanzada. Son desos sitios que nós, como non racionalizamos ben, chamamos máxicos, non? A maxia que caracteriza tanto a Galicia meiga e o noso país está en función destos ritos, destos mitos, destas tradicións que perden o seu significado, pero que quedan aí creando fantasía, que é o que nos caracteriza, non? Claro que sí. E de onde provén eso de bendicir as leiras e os animales? Bueno, eso incluso no propio Antroido. As máscaras, pídeselle as máscaras que significan as bestas bravas do monte, do mundo antigo, que pisen as leiras, que pois eso é unha forma de bendición, igual que deixar as xanelas e as portas e a almofia, cas ervas, para recibir o aire, un dos 4 elementos que é o serao da noite de San Xoán. Ao fin e ao cabo é un tirón de orellas para que o ser humano saiba que forma parte do humus, que é a terra. Humus, humano, humanismo, ao fin e ao cabo, ven deses 4 elementos tan necesarios para a vida. E a cultura que hoxe é endomingada de sobremesa, de ceremonias, de días e de libros, a cultura é o que o ser humano cultiva. A cultura é saber organizar os 4 elementos que, a fin, e aí está esa sabiduría, pero é certo que a veces podemos tentar incluso contra eles, e iso chamase aculturación, degradación, non? O ser humano está perdendo moito o seu espírito en función máis do material. Felipe Senén, moitísimas gracias, arqueólogo, membro da Real Academia de Belas Artes, autor e xa un componente máis de Sempre en Galicia de Montevideo. Como nos escoitan en Bos Aires, quixera que lle mandaras un saludo a toda esa xente que nos escoita no Gran Buenos Aires. Mira, non somente vos mando un saúdo, mando vos unha bendición dende o mosteiro do Seira onde estou agora, que me temía que houbera mala cobertura. E encántame moito falar con ese Alenmar que supo cultivar moitas tradicións, mantedias por aí, que donde haxa unha tradición, unha mesiña ben posta, e se se topa unha sardiña, buscar por algules e irse por aí a unha campa a recordar eso, e aí está pois ese espírito, que é o espírito dos avós, que xente aquela, que mundo vivimos nós, claro casi verdadeiramente o neolítico. Pois esa bendición dende esta nosa terra, veña. Bueno, un abrazo grande, Felipe. Volveremos a molestar, non che molesta, non? Cando queiras, en absoluto, para nada, eu encantado, podendo encantado. Bueno, pois moitísimas gracias. E vamos poñer este tema musical que se titula A Noite de San Xoán. A noite de San Xoán e de rapaces, de todo mal capaces, collen erva ferrenta, collen de brizos menta, esa se arrabuxenta, collen de sabuqueiro e follas de loureiro, e collen de sambuco, tamén erva do cuco, collen de erva gateira, aurego, erva cabreira, con erva dos seremos, collen de erva dos demos, collen de erva do inverno. Colledes e podedes, erva do inferno, e facede con todo unha fogueira, no medio da lareira, decide de bruxas, e agora irás curuxas, e de casta embustera, que se casa se marcha con calquera, e de raza insidiosa, sulfida e veleidosa, de extraña condición, e que sempre di que non, e de falsas belezas, que trastornades dos tontos as
facede con todo unha fogueira. Bueno, amigos, vamos ahora a las novas que nos chegan dende Galicia. Vamos a empezar por esta, Francis, que se titula Publicación do libro Do baile de gaita a muiñeira. Julio Alonso Monteagudo, investigador e profesor do Departamento de Musicoloxía do Conservatorio Superior de Música de Vigo, é o autor da tese de doutoramento Música e Identidade Galega, do baile da gaita a muiñeira, que publicará próximamente a editorial Galaxia. A muiñeira tocábase con guitarra, fixo parte do repertorio de música eclesiástica e estivo presente por toda a península ata ser reivindicada como símbolo de Galicia no século XIX. Estos son algúns dos datos pouco coñecidos que achega o musicólogo Julio Alonso neste volume no que repasa a revirada traxectoria desta forma musical e de baile para se converter en símbolo da identidade colectiva galega. A Xunta de Galicia iniciou o trámite para declarar ben de interés cultural o Forte Romano de Ciadella. O Diario Oficial de Galicia publicou o pasado venres 19 a incoación do procedemento para declarar ben de interese cultural o Forte Romano da Ciadella en Sobrado dos Monxes e incluir no catálogo do Patrimonio Cultural 4 mámoas localizadas nas súas inmediacións. Segundo a Xunta, o Forte da Ciadella é un dos xacementos arqueolóxicos máis sobranceiros da época romana no ámbito galego. O campamento é un referente galego, pero tamén estatal, o ser obxecto de numerosas publicacións desde hai décadas en literatura científica especializada. Trátase dun xacemento básico para a investigación do proceso de romanización do noroeste peninsular e do exército da época romana. Comeza unha nova edición de Cultura no Camiño. Este martes pasado, 16 de xuño, comezaron as actividades da 14ª edición de Cultura no Camiño, o programa escénico e musical que desenvolve a Xunta de Galicia coa colaboración dos concellos polos que transcorren as diferentes rutas xacobeas. En total serán 316 actuacións que na súa gran maioría desenvólvense en espazos ao aire libre. Terán lugar ata o vindeiro 31 de agosto nos 87 municipios participantes a cargo de 147 formacións artísticas. A nivel musical, o programa reúne nomes como Xurxo Fernández de Vacas, Valteira, Abril, Broken Pitch, Uxía Lambona e a Banda Molona, Pili Pampín ou Abril Fado Atlántico. Moi ben, inda que vostede non o crea, o cambio climático non perdoa. E Galicia non escapa a este fenómeno. Neste pasado xoves 18, o pasado xoves, déronse chuvias torrenciais en Ourense e Lugo, en vésperas doutra vaga de calor. Horrible, horrible. Viana do Bolo, Vilar de Boz, Vila Martín ou Monforte foron as localidades máis afectadas polas fortes treboadas, con acumulacións de chuvias superiores aos 50 litros por metro cadrado en moi pouco tempo. Os danos destas chuvias torrenciais causaron asolagamentos en zonas urbanas e, sobre todo, danos na rede viaria entre pequenos concellos.
Bueno, hai algo máis, non? A Unesca sigue sin temos, a ver. Temos máis, espera, Sí, que a ver. perdeuseme Espera, a páxina. folla. Bueno, pois sigo eu na cidade de Ourense. Está aí, non? Xa está aquí. A ver. Na cidade de Ourense, para hoxe, domingo 21, hoxe mesmo, prevense temperaturas máximas de 38 grados e valores semellantes cando menos ata o mércores, moi por riba da media para a segunda quincena de xullo nesta cidade. En Lugo, a previsión apunta para hoxe ata 35 graus. En Santiago espéranse uns 33. Certo. En xeral, a vaga de calor continuará cando menos ata o día de San Xoán. Por outra banda, Meteo Galicia informou que esta primavera foi a máis seca desde hai 36 anos. Como para non facerlle caso ao cambio climático. A Unesco segue sin ver valor universal na Ribeira Sacra. Aspirante desde 1996, xa hai 30 anos, a reformulación da candidatura pola Xunta co apoio do Estado non logra convencer os expertos internacionais, cos encoros hidroeléctricos como principal elemento de distorsión. A decisión definitiva tomarase a finais de xullo en Busan, Corea do Sur, na 48 sesión do Comité do Patrimonio Mundial da UNESCO. Pero os expertos internacionais que avalían as candidaturas veñen de propoñer que a Ribeira Sacra non sexa inscrita na lista do Patrimonio Mundial da Humanidade. Que pena, non? Que pena. Bueno, vamos a escoitar unha muiñeira, esta é de Treixadura.
Bueno, vamos cas novas da colectividade que nos trae Francis de novo. Programa Retorna Cualifica Emprego 2026. Este programa, promovido pola Xunta de Galicia, facilita o regreso de emigrantes galegos e tamén dos seus descendentes mediante un contrato de traballo de como mínimo 12 meses coa viaxe da ida pagada. Ten unha axuda económica inicial de 1.300 euros e apoios para o aluguer de vivenda. Os requisitos son ter entre 18 e 55 anos, ser galego ou descendente con cidadanía española, ter vínculo familiar con Galicia e residir fora de España polo menos un ano. O prazo de inscripción remata o próximo día 30 de xuño. E moita atención a esta noticia porque é moi importante para todos os galegos e tamén para todos os uruguayos, verdad? Claro que sí, e remata moi prontiño. Claro. Por outra banda, temos o acto en Tala pola presentación do libro El viejo Pancho de Ribadeo a El Tala pasando por Navia, escrito por Pablo Rodríguez Fernández, que veu desde Galicia para este acto. Será no espazo cultural que fora a casa onde viviu o vello Pancho en Tala, e será este mércores 24, ou vindeiro mércores, ás 14:30 horas. Estades todos invitados, sempre en Galicia, por suposto que estará ali tamén. Bueno, damos a máis quente benvida a Pablo Rodríguez Fernández, ese cariñoso amigo que nos enviou un texto del viejo Pancho del Tala pasando por Navia. Pablo, que disfrutes desta terra que é un pouco tamén a túa, porque muller, a túa esposa é daqui, é uruguaya. Bueno, por aquí te esperamos e que te acercas a sempre en Galicia. Vamos agora ao patronato, Francis. Temos as novas do patronato. Temos o lunch aniversario. O patronato celebra os seus 62 anos de vida. 62, os primeiros 62 anos de vida. E isto será o día 27 de xuño, o sábado da semana que ven. Xa non quedan tickets. Epa. E preparámonos para as moitas actividades que teremos no mes de xullo, no mes de Galicia. O Cemiterio Central, o primeiro domingo, o Día da Patria Galega, o 25, e a misa en galego na Catedral o domingo 26. Ten en conta isto, ten a xenda todos estes datos que nos proporciona o Patronato da Cultura Galega, non? Claro que sí. Bueno, vamos a un tema musical de Lusada por a Lía. Non te poñas enoxada, Maruxiña, dame un bico. Non te poñas enoxada, dame un bico, Maruxiña, anda lixiriña que vou pra Lusada. Dame un bico, Maruxiña, anda lixiriña
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, no noso corruncho de hoxe vamos a tratar a pegada romana en Galicia. O día de hoxe, despois de moitos séculos, aínda podemos visitar lugares que nos lembran a importancia do legado romano na nosa terra. No noso corruncho de hoxe, como lles dicía, faremos un paseo por algún desos lugares. A cidade galega máis romana, de feito a primeira que se fundou, é Lugo, Lucus Augusti daquela, que aínda hoxe arde cada ano a finais da primavera cun combinado de celebracións romanas e celtas, na celebración do Arde Lucus, quizáis unha das festas máis coñecidas e típicas de Lugo. Debido á importancia do Lucus Augusti, tiña na época conta con moitos restos romanos, uns á vista, como muralla, e outros baixo terra ou asomando a pedra. A estrela da colección é a maravillosa muralla de Lugo, declarada Patrimonio da Humanidade no ano 2000. É a mellor conservada de toda a Península Ibérica. Ten 2 km de diámetro e un ancho que varía de 4 a 7 metros. Conserva 71 torres e hoxe en día ten 10 portas. O mellor é que podemos gozala paseando polo Adarve, contemplando outras perspectivas da cidade. En Lugo, os romanos tamén nos deixaron as termas, a Casa dos Mosaicos, a Ponte. Contame máis. A 14 kilómetros de Lugo podemos visitar os restos do templo romano de Santalla de Bóveda, na súa época adicado a deusa Cibeles, unha curiosa edificación con espazo destinado ao chamado taurobolio, que non é outra cousa que o sacrificio ritual de touros. En Sobrado dos Monxes, na Coruña, 5 kilómetros do coñecido mosterio, asoman os restos dun campamento romano, o máis grande de Galicia, a Cidella, da que falamos antes, estrategicamente situada entre Lucus Augusti e Brigantium. Parece que estivo en funcionamento entre os séculos II e IV para controlar a comunicación de mercaderías. En a cidade da Coruña hai un vestixio romano que aparece ata no seu escudo, a Torre de Hércules. Data de finais do século I, sendo o faro romano máis antigo que segue en funcionamento no mundo enteiro. Ben, é certo que pouco se parece ao faro primitivo, mas aínda aí sigue alumeando. No ano 2009, o faro foi declarado Patrimonio da Humanidade. E como foi que chegaron a Galicia os romanos ao confín do mundo coñecido? Pois resulta que, ademais da arquitectura, os romanos se lles daba moi ben a enxeñaría de camiños e as pontes. Eles desenvolveron por todo o imperio unha rede de vías e de pontes cando se lles cadraba un río polo medio, e Galicia non ia ser menos. Todos os camiños levaban a Roma, e desde Roma chegábase a todas partes. A vía máis significativa, a que aínda se lle pode seguir a pista, é a chamada número 18 de Antonino Vianova, que unía Brácara con Astúrica. Ao seu paso pola provincia de Ourense, non deixamos de ver testimuñas da vida romana, empezando por los milleiros, pero marcos que para medir as distancias, verdad, como os de Portela de Home, no Xurés. Precisamente nesta zona de Ourense hai varios xacementos romanos. En Lobios pódense visitar os restos de Aquis Originis, unha das 11 Mancio, que son unha especie de pousadas que había ao longo da Vía Nova. Mais, por que elixirían os romanos este sitio preto do río Caldo? Pois polas augas termais, seguramente, que ademais de para os baños valíanlle para o sistema de calificación das mansións. É o que os romanos grandes aficionados ás termas, as grandes profesionales, a hora de descubrir esprazamentos, ideas para vivir con toda a comodidade.
deixaron nos recordos nas termas de Ourense, de Lugo e de Caldas de Reyes. Na cidade de Ourense temos tamén a famosa Ponte Romana. Da primeira, na época de Augusto, só quedan algunhas pedras na base. No século XII reconstruíse polo obispo Lorenzo, dando o perfil actual con arco apuntado. Ten 7 arcos e conserva os seus 5 metros de ancho, 370 metros de longo e o seu arco central de 37 metros de alto, que foi o maior de todo o Imperio Romano. En Ourense temos outra boa ponte romana que aínda está en activo, a Ponte de Vivei, no concello de Pobra de Tribes, e de granito, con 3 vas desiguais e cun conxunto de miliarios nunha das beiras. E que pasa en Pontevedra? A provincia de Pontevedra tamén conta con importantes vestixios romanos, como a vila romana de Toralla en Vigo, tamén chamada Finca Mirambel, porque o terreo era propiedade desta familia que foi a que achou os primeiros restos deste xacemento arqueolóxico en Vigo, nos anos 20 do século pasado. Que interesante. A principal particularidade deste xacemento, que data dos séculos 4 e 5 despois de Cristo, é que é a única vila romana de Galicia que está excavada e musealizada ao pé de praia e que pode ser visitada. Está situada na illa de Toralla. Tamén no Grove temos a zona arqueolóxica de Adro Vello, cun xacemento con restos dunha antiga vila romana con elementos que evidencian a práctica da salga de peixe. E, amigos, poderíamos seguir con moitos máis exemplos do legado romano en Galicia, vilas, salinas, castros e numerosos exemplares de ferramentas, de cerámicas, de xollas, etc. E hai que ter en conta que aínda queda moito por escavar. Vamos á música. Sombras que don seu alento transforma.
Vos lembrade que o vindeiro mércores no Tala, na casa onde viviu o vello Pancho, que hoxe é o espazo cultural do Tala, teremos a presentación do libro El viejo Pancho de Ribadeo a El Tala pasando por Navia, escrito por Pablo Rodríguez Fernández, que veu especialmente desde Galicia para a presentación deste libro. Iso é o mércores 24 ás 14:30 horas. Tades todos invitados. Xa sabes que nos estaremos ali, por suposto. Sabedes que o poeta gauchesco, o vello Pancho, naceu en Ribadeo, en Galicia, Veu, despois estuvo en Buenos Aires e veuse por Montevideo, por Tala, donde chegou a ser incluso diputado, ¿no? E fíxose un gaucho total. Bueno, amigos, o tempo terminouse, nos damos paso, gracias a Carlos Condeza polo teu aporte técnico, e hasta domingo que ven ás 9 da mañán aquí en Sempre en Galicia, na nosa Radio Oriental, a radio máis galega do dial uruguayo. Hasta o domingo que ven. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.